Diríxome a todo o meu alumnado. Ola a todas e todos. Como sabedes, agora nos toca traballar en casa. Estos non son días de vacacións. O obxectivo de todas estas medidas é evitar os contaxios, para non saturar a sanidade pública, que moitas persoas van a necesitar. Todo o que podamos facer pola sanidade pública é pouco. Pero que podemos facer cada un de nós? Moitas cousas. Se non temos síntomas, tomar medidas de hixiene, sobre todo lavar as mans. Estar en casa todo o posible, para evitar os contaxios. Entrar en contacto co menor número de persoas posibles. Non saudarse dándose bicos, apertas ou dándose a man. Se se teñen síntomas, chamar ao número 900 400 116, aquí en Galicia. Pero non ir aos servicios de urxencias. Xa te dirán o que tes que facer. Lembra que o obxectivo de todas estas medidas é evitar os contaxios, para non saturar a sanidade pública. Con respecto aos estudios, que teño que facer en casa? Tes que seguir as indicacións dos teus profesores a través da web do Instituto ou a través dos cursos da aula virtual. Para os que sodes alumnos meus, imos comunicarnos a través da aula virtual. Cada día vos vou a propoñer uns traballos, unos contenidos que tedes que estudiar e uns exercicios que tedes que facer. Ao seguinte día, o mesmo. Pero vos pedirei que, como tarefa, me enviedes un exercicio que vos vou propoñer. O facedes unha folla, lle sacades unha foto co móvil e a subides a través da aula virtual. Así poderei eu seguir os vosos progresos e corrixir os erros que podades ter. Estas actividades non serán avaliables, pero será importante que as fagades. Non vos preocupedes polos exámenes que temos previsto á volta destes días. Se estes exámenes coinciden cos días que estades en casa, se van a pospoñer. A volta xa comentaremos cando os facemos. Se tedes calquera dúbida, me enviades unha mensaxe a través da aula virtual. Pois nada máis, xa sabedes que o importante é estes días evitar os contaxios. Un saúdo.